Aloveira Today. Cando era pequena, no atro da igrexa, os nenos que íamos á catequese xogábamos ao pilla-pilla dunha maneira moi especial. Un de nós collía unha cadeira das que había por ali e corría detrás de nosoutros para espantarnos. Aquel oso branco de risa silenciosa aflorara non se sabe como do subsolo no que repousaban os ancestros da parroquia. Espero que non lle causáramos moitas dores de cabeza. Daquela éramos párvulos inocentes que non entendíamos da vida, nin da morte, nin das palabras escritas no muro do adro. Santa e saudable é a memoria dos defuntos. Benvidas e benvidos a este novo programa de Aloveira Today, porque Aloveira Today estáse convertindo na canle dos programas independentes, desta volta con luz de tea, que temos aquí a Aveira. E imos falar, témolo que explicar ela, pero hoxe imos falar do Vanitas. Antes de nada, deixádeme darlle a benvida á comunidade lobeirista, a Cide Paz, ao Fran, a R. Mar NR e a Ann Blackesley. Benvidas todas e benvidos todos á comunidade lobeirista. Imos xa o allo da cousa, porque este é un programa como de cousa esotérica, non é misterio, non é medo, non é terror, non buscamos iso, verdade que non, Melody? No, hai que perderlle o medo. Claro, buscamos un pouco falar do que nunca se fala, desas cousas que dan como medo tocalas, ou eses temas que dá como medo tocalos. Entón, primeiro de nada, cal é o porqué de todo isto que nos envolve, que hoxe mesmo tapa o meu nome? O porqué, refires ás imaxes que temos por aquí, sí, ao redor, non? Sí, a estas cousiñas que pululan por aquí abaixo. Estas son imaxes extraídas de cadros máis ou menos do barroco, que están todos baixo a temática do que se chama vanitas. A vanitas ven dunha expresión da Biblia, vanitas vanitatum omnia vanitas, que quere dicir todo é banal, e todo é banal. En referencia a, como decilo, a mortalidade, ¿no? A brevidade da vida. Entón, son cadros vida, que ¿no? se... O frugal da vida, efectivamente. Entón, son cadros que utilizan unha simboloxía para referirse a eso, de moitas maneiras. Eu estive facendo os meus deberes, pequeniños, moi pequeniños, estive facendo algún deber. Entón, esa parte da Biblia que mencionas é o libro sapienciais, non? Chamábanlle libros sapienciais, que era un deles, é donde se menciona ese o título do primeiro episodio que é hoxe, que é o Éfesos, non si? Sí. Mira, pois xa aprendimos algo máis. Entón, cales son eses símbolos que ten o Vanitas, no? Que simboloxía ten? Que é o que máis abunda, no? Porque eu estou vendo por aquí unha calaveira, estou vendo como libros, reloxos de tempo, reloxos de area, vamos, quero dicir. A Vanitas, bueno, eu creo que a raíña de todas é a caveira. A caveira é a raíña do símbolo da morte persoal e individual. Aunque non queremos mirar á cara porque nos recorda que nos vamos a ser como a eles, como a eses osos brancos de concas vacías. Pero despois tamén utilizanse, por exemplo, as velas que se apagan, as candeas que se apagan. Nos na intro tiñámolas todas acendidas. Todas encendidas, pero sí, a vela que se acaba de apagar, ves en moitos bodegóns, porque o bodegón ten tamén que ver coa Vanitas. É un símbolo, pois eso, da vida tamén que se extingue. Hai outras, son menos frecuentes, non puxen imaxes porque, bueno, non me deu tempo e non atopei as mellores. Son menos frecuentes tamén, hai pompas de xabón. Wow. Que ven outra vez a redundar na fragilidade,
na fraxilidade no efímero da vida. Uh-huh. E despois as flores que nos ofrecemos, poñemos como ofrenda nos cemiterios, a flor tamén nos cadros barrocos e na vanitas é unha outra referencia tamén. Sí, porque se extinguen, ¿no? A rapidez, a frugalidade, efectivamente. Nese aspecto faime moita graza a Lucía, que non lle gustan as os ramos de flores nin nada disto, porque di que é un crime, ¿no? Porque realmente morren, entón ela prefire ter macetas con plantas vivas que ter realmente flores cortadas. Flores non... que morren. Claro. Sí. E, de feito, hai unha tipoloxía de cadros holandeses do barroco tamén, que son os xarróns de flores, que a min encantan. Hai moita xente que pensa que son moi cursis, pero a min encantan. Son combinacións de moitísimas flores que ti cando os ves parece que estás como na primavera, non? A pesar de que as flores que utilizan pois son de diferentes... O sea, nunca se dan esas flores que combinan, nunca se dan á vez na... nas estacións, non? Combinan así, vale. Fan combinacións imposibles. Sí, fan trampa, os artistas fan que así tamén, un pouco de trampa ás veces. Que tamén, polo que estuve mirando, o Vanitas nace tamén nos Países Baixos, non? Nace en Holanda. Sí, sí, e de feito nace co xarróns de flores. Nese xarróns de flores, normalmente, cando pos un pouco a vista, sempre hai algunha flor que xa está un pouco murchando. Non están todas frescas, sempre hai unha folla que cae, unha flor un pouco murcha. Sí, sí, algo vin, sí. Sí. Algo vin diso. Contame, que símbolos do Vanitas podemos atoparnos nos cemiterios, por exemplo? Porque entendo que é unha simboloxía moi propia dos Campos Santos, non? Sí. Nos cemiterios, bueno, por suposto vamos a topar cabeiras, sobre todo nos osarios vamos a topar cabeiras. Imos a topar tamén o reloxo de area. O reloxo de area está relacionado non só co tempo, non só unha maneira de representar o tempo, senón que tamén ten relación coa simboloxía ou cos símbolos de Crono, Saturno, do Deus que devora os seus fillos, uh-huh. O tempo. Imos a topar tamén a gadaña da morte, sí, que sega, que ven para que lle poñen as parcas á morte, ¿no? E estas cousas. Sí. Imos a topar, por suposto, as flores que poñemos. Sí, imos que a topar estánse tamén estilando nestes tempos, xa século XXI, estás estilando moito a flor de plástico moi ben tirada. Sí, muy mira, viña pensando hoxe no coche, cando viña para aquí. Mía pensando que é curioso porque nos poñemos justamente en vez de flores que murcha, flores que poden quedar aí durante centos de anos. É como un pouco contradictorio. Sí. A mí teño que desenvolver esa idea para convertirla así un pouco máis, darlle un pouco máis de coido, forma, pero é contradictorio. Pero coido que hai nas incluso que parece que están como medio pasadas. Sabes, hai nas que parece, sí, que algunhas partes, algunhas folliñas están como medio amarelas xa, medio secas. É dicir, pulen hasta o punto de dicir por unhas flores que van durar moitas décadas de anos, non? Se as deixas ali, collerán pó, secarán, son mellor co sol ou calquera cousa, sí, pero van durar moito e poñen xa como medio gastadas, como adrede, feitas como medio secas, é dicir, sí. A donde chega xa o tema da artesanía, ¿no? De facer esas cousas. E outra pregunta que tiñamos por aquí era: existen as vanitas modernas? É dicir, ata onde chegan as vanitas? Existen. De feito, a última vez que eu estive en Arco, que foi hai moito tempo, estaba aquilo cheo de vanitas, sobre todo, pois o mismo, con cabeiras. E despois os artistas contemporáneos teñen moito isto de volver sobre a vida, a frugalidade e a morte. Redundan moito no das cabeiras últimamente. Pero... E feito tamén hai un artista, ahora non me vai salir o nome, que fai bodegóns modernos, uh-huh, que no canto de poñer froita pon bolsas de supermercado, latas vacías, pero bueno, supoño que xa vai un pouco máis tamén
a crítica da vida moderna, xa non é solo a frugalidade. Sí, más si lle sai tamén, si lle sai unha de pegar unha banana cun anaco de cinta na parede tamén, oye. Sí, e di que non sí. A 300 e pico mil euros, non? Entón. E as esculturas invisibles, é iso, pero iso é mellor deixalo para outro programa. Sí, sí, sí. Daría bueno, moito que falar. Entón, por que decidiche, por que decidimos poñerlle a este programa Vanitas, Vanitatum, Omnia Vanitas? Corríxeme, por favor, dime como se pronuncia realmente iso, porque eu decía Vanitas, Vanitatum, Omnia Vanitas, e despois salíame Vanitas e decía eu, como se dirá? Porque eu non teño nin idea de latín, entón. Creo lembrar de cando eu din latín que se pronuncia vanitas, vanitatum, omnia vanitas. Vale. Pues pero xa din latín hai moitos anos, xa igual me falla a memoria. E despois no latín pues, hai tamén a pronunciación a italiana, a pronunciación a española, hai tamén, tamén hai o seu tema. Bueno, aclarar a xente que nos está vendo, tanto se nos está desvendo agora no Twitch en directo, que podedes usar perfectamente o chat. De feito, vou mostrar aquí, voulle dicir hola a Mariña, que nos saudaba ao principio con ese lobazo aí de ouro. Decirvos que podes participar no chat. Este programa vai ser un programa mensual, é dicir, vai caer máis ou menos no último ou no penúltimo luns de cada mes. Coido que só un mes cae no penúltimo, o resto de meses cae no último luns de mes. Entón, xa veremos cantos meses facemos o programa, que tampouco é cuestión aquí de flaxelarse. O mellor Melody está inspirada e facemos dous nun mes, pero iso xa o veremos, xa o iremos vendo. En principio prometemos, Melody, prometemos un programa ao mes. Un ao mes. Que xa non é pouco. Xa non é pouco. E neste programa, pois, en cada programa traeremos vos iso, vos unha pequena historia de Melody que nos traerá contra o principio. Falaremos do tema, como xa viñemos falando, do Vanitas e todo isto, porque hoxe estamos co Vanitas a voltas con esta presentación. Decídenos tamén no chat que vos pareceu a intro, vale? Esa intro coas veliñas animadas e toda a pesca. Traeremos iso e despois traeremos unha serie de seccións que iremos vendo ao longo deste programa. Entón, por seguir un pouco co Vanitas e estirar un pouquiño isto, xa dixemos a orixe do Vanitas, que era dos Países Baixos. Xa dixemos os símbolos, as simboloxías que máis abundan, ¿no? Que son as calaveiras, son esas velas normalmente recén apagadas, fumeando. Hai por aquí unha lámpara tamén, xusto debaixo túa, hai unha lámpada que tiña tamén un fiíño de fume, non, unha lámpada de aceite destas. Sí, a luz hai, que se extingue, tamén adoita ben instrumentos musicais. Sí, reloxos de moitos tipos, reloxos de area, reloxos de peto, plumas, vemos a velaíñas tamén, temos aí esa velaíña, non sei se a coñecedes, esa velaíña que puxen aí que está debaixo miña, está aí debaixo, ao lado do logo da canle de YouTube de Luz de Tea, pois temos esa velaíña que non sei se a lembrades, pero é a velaíña que sae no cartaz de O Silencio dos Cordeiros. Sí, sí. Despois falamos deses símbolos que tamén se atopan nos camposantos, ¿no? Que parece que non, pero tamén os hai e abundan moito. E de que hai vanitas modernas, que estiveche en Arco e que había mogollón de artistas volvendo ao Vanitas, a natureza morta, ¿no? Porque é unha, sí. Un tipo, é dicir, non é toda a natureza, non toda a natureza, eu entendo que non toda a natureza morta é Vanitas, pero sí que o Vanitas é un tipo de natureza morta, non? En canto arte. Sí, en canto arte, sí. Daí, no tema, como se dixen, do tema das Vanitas, dentro do tema das Vanitas atopase o bodegón, só que despois tamén o bodegón deslígase ao estudo xa máis científico de estudar pormenorizadamente a influencia das luces e iso. Pero a súa orixe está na representación da natureza baixo esta idea de intentar simbolizar o lixeiro frugal, o que se vai rápido, o tempus fugit, o tempo que voa.
Sí, e tamén o Memento Moris, no? Polo que lin. Sí, o lembra, o todos, lembra que morrerás. Sí, que, todos imos morrer, no? Todos sabemos morrer algún día, no? E moitos destes símbolos tamén lembran iso, no? Esas calaveiras, que por certo, en San Sadurniño hai un lugar, bueno, hai varios lugares, pero hai un par de lugares que lle chaman o lugar das carvelas. E sei que era porque ao parecer había un osario, anos há, que rematou tapado de terra, unha cousa así, nin sequera, de cando non se escavaban as cousas antigas. E ali estará, e está o Monte das Carvelas, que é como un monte así redondeadiño, e coido que había moitas carvelas ali. Chamanlle carvelas ali as calaveiras, sí. É curioso. Vou tomar nota, non sabía, ves? O lugar das Carvelas, sí, hai dous, eh? Hai un no límite entre Narón e San Sadurniño, as Carvelas, que se chama así, as Carvelas, e logo hai outro que é o lugar das Carvelas, que xa en San Sadurniño, xa na Lobeira, preto da Lobeira, é un monte redondiño que hai, que había por ali. Mira, ahora que falas dos osarios, os osarios son moi interesantes, en Centro Europa hai uns cantos bastante grandes, donde ademais non é que se tiren os osos dos exhumados dos cemiterios, senón que ademais é que se pintan as caveiras ou incluso se fan arquitecturas con eses osos. É moi interesante, dá para outro programa. É curioso. E tamén hai no sentido este da Vanitas de Memento Mori. Sí, teñen unhas tradicións curiosas, porque eu en Polonia, nun campo de concentración que nos levaron no ano 96, 97, por aí, nun viaxe que fixemos, pues, pali que fomos, non había internet, non había nada, vamos de viaxe, vale, veña, levámonos e tal. E pala que fomos, e resultou moi curioso porque o monumento a todos os asasinados polos nazis naquel campo de concentración era unha furna xigante de cristal chea de calaveiras, todo, coas calaveiras de todos os queimados ali. Era curioso, cando menos resultoume impactante, non? Non estamos falando de día de hoxe, despois de mil películas de terror e de normalizar en moitos casos esas cousas, sino que estamos falando do ano 96-97, un rapaz de 18 anos vendo iso, sabes? Moi poiño, era eu. E vendo iso e flipei, a verdade é que me chamou moito a atención aquilo. Pero mira, dixaches algo curioso, que despois de ver pelis de terror e normalizar esas cousas, pero que, sí, creo que esas cousas non están normalizadas. Nós temos na pantalla, controladas, pero cando estemos en directo, supéranos. Claro, non están normalizadas todo o que deberan estar. É dicir, a min sígueme traumatizando algunha serie de imaxes que nos mandaron. Houve unha campaña, no? No noso traballo, pois de concienciación na estrada e toda a pesca, e había algunha imaxe bastante forte, no? De unha cabeza cortada pola metade, etcétera. E a min impactoume moito esa imaxe. E máis, non me revolveu o estómago, porque non teño o estómago así para esas cousas, non teño tan sensible, pero sí que me resultou moi forte. Vale? A imaxe en sí mesma, ver, sabes, a un tío morto no seu coche, co máis ou menos a esta altura, cegada completamente, claro, resulta moi forte iso. É dicir, ti ves iso, e se non estás afeito, sabes, eu sempre digo que se eu fora guarda civil e tivera que ir levantar un cadáver dun tipo que se colgou ou dun accidente ou cousas así, a min resultaríame moi forte. As primeiras veces ten que ser fortísimo para a persoa que o ten que facer, no? polo impacto, no? pola pouca costumbre que tes de ver esas cousas, grazas a Deus pouca costumbre, no? Pero que, como di un amigo, ese traballo teno que facer alguén. Sí. No, entón, ao final, Deus dea ou que enseña, no? Deus traia xente que seña capaz de facer ese traballo sen perder a compostura, sen irse ao chan e sen que lle flaqueen as pernas, no? Non che parece? Sí, o que pasa é que, claro, nos imaginamos que ao final, despois de ver tantas cousas, faste máis forte e non che chega tanto. Eu, polo que sei, de xente que si traballa neses temas, pois depende de como te colla o día.
Hai veces que a mellor pensas que, bueno, é un día máis, un día de traballo máis normal, non sabes por qué, polo motivo que sexa, igual sí que te sintes mal no momento, é que é inevitable, sí, porque todos somos seres humanos. Sí, sí, rompes, hai veces que rompes, sí. Eu digo yo moito, sí. A mí fíxome gracia aí atrás vendo unhas noticias, saía este canciño, non sei se algún de vos veu a noticia, dun canciño que quedou cego nunha cumbre en México, unha cousa así, ¿no? E claro, non era quen de baixar porque non vía, e ali non podía comer porque non había afluencia de montañeiros todos os días. Entón, uns montañeiros decidiron subir a polo canciño e baixalo metido nunha mochiliña, baixar o canciño para baixo e leválo unha canceira para que o cuidaran e para que lle deran de comer, porque estaba xa en risco de perder a vida por non comer. Bueno, pues ali estaba Fran, coa lagrimiña caendo, sabes, dicindo que bonito, ¿no? Eso. E non sempre me pasa iso, é certo que non sempre me pasa, pero cando me pasa, pues descubres a ti mesmo dicindo, pues hoxe colleume, sabes, o mellor colleume floxo ou coa defensa baixada e deixeime levar, sabes, porque cando estou na casa non é o mesmo que cando estás por aí, que o mellor controlas un pouquinho máis, pero na casa, pois, dis ti a lagrimiña que é o tal, e dis, ai, mira, Canelo, que bonito, que tal. Entón, eu penso que pasará o mesmo, ¿no? E sobre todo con ese tipo de traballos, ¿no? Que son un pouco, requiren máis forza, ¿no? A nivel anímico, lembro falar, como se chama, con non me vai salir o nome, vai me matar. Pero bueno, lembro falar sobre UCIs unha vez e é sobrecolledor, o sea, a xente que é capaz de traballar en unidades de cuidados intensivos ou de vixilancia intensiva, ollo, ten unha entereza, un aplomo, porque queiras ou non, nunha UCI morre xente, sabes? O normal é que haxa xente que non saia xa, que entre para non sair. E claro, ten que ser duro dar esas noticias á familia, sabes, todo, ver o proceso, ¿no? Esa xente, todo o rollo, ten que ser durísimo, ¿no? Digo eu, e non todos os días se ergue un con toda a forza necesaria para aguantar un día de traballo mellor nese rollo. Efectivamente. ¿No? Claro. Entón, eu dicía normalizado polo rollo de que sí, de que podes ter un pouco de tragadeira, sabes, de que as pelis de terror non eran as mesmas nos 80 do que son agora. Agora poñenche unha peli de terror dos 80 e riste, diste, bueno, isto. Sabes, hoxe xa estamos a un nivel, sí, de que hoxe ves cousas bastante. A ver, onte xa falaba eu aí con unha amiga porque saliu a peli esta nova de Scream, ¿no? Uh-huh. Estaban pasando imaxes de Scream, a primeira Scream. Eu decía, pero en aquel momento era unha peli de terror en serio, porque claro, eu estaba aí vendo e digo, es que me causa moita risa agora mesmo. Xa non sabía se era moi, xa non era capaz de distinguir se era un pouco parodia ou se no seu momento era de terror. No seu momento foi de terror. Envelleceu mal. Claro. No, é que o terror envellece mal porque deixa de ser terror. Dende o momento en que sabes o que vai pasar, entran. Imagínate, Scream ao final creou unha escola do terror moderno, ¿no? Que sí. desto sabería máis Paco, da corte do director, pero falaremos con él algún día coa mesma, cando toquemos o tema do cine. Pero o tema é que o terror ao final son clichés, é dicir, eses clichés en canto aparecen en máis películas xa son previsibles, é dicir, ao mellor unha peli que pioneira en algo, ¿no? Pero claro, cando tras 10 anos todas as pelis fan esa imaxe recurrente a esa escena que ten esa película que non sei que, diste, ao final, claro, perde, xa non dá medo a original. Eu vin El amanecer de los muertos vivientes de Romero, ¿no? Por este rollo de que Romero ten orixe en Neda, que é a vila onde eu nací, ¿no? Pois vira O amanecer dos muertos vivientes e claro, non é unha peli que che dea medo hoxe en día. Ti vela e non é peli de susto, non ten ese rollo. Sen embargo, eu entendo que na época, claro, foi a primeira película que tratou ese tema. Entón, sí. Tiña que ser un pouco tal. Mira que nos di aquí o Paulo, di que a violencia e a morte están moito naturalizadas na actualidade,
por un lado censuran os filmes con estas características e por outro nas noticias vemos moita cousa a diario. Sí, eso é certo. Eso é certo. Pero vemos outro tipo de violencia. Coido que esas imaxes os medios utilizanas pode ser para como cliffhanger, como en plan, miren, las escenas son durísimas, presentanche sempre as escenas como durísimas. Tal. É que o xa hai tempo que estou un pouco desconectada do que pasa na tele coas noticias. Pero tamén é verdade, o último que observei sobre iso, por exemplo, foi coa COVID, un tema delicado. En España case non vimos imaxes do que estaba acontecendo en España, e sen embargo puxéronnos centos de veces a imaxe dos furgóns de en Italia, non me sale agora o nome da cidade. Sí, os furgóns cos mortos, non? Sí. E os cemiterios de Brasil que tiñan que facer fosas comuns, todo correr, sí. E os frigoríficos en Nova York. Pero sí, pero esas cousas de fora, país, de fora, no. Do noso, sí, no. Porque os nosos mortos non, os dos outros son menos importantes, porque son outros, non parece que non afecta tanto. É curioso. O es que che parece se lle damos agora paso a esa sección que tiñamos pensada de que a bautizamos como non eres tan moderno como pensas. Pero eu diría máis, seguindo na liña que vamos, ¿no? Como se di moderneces en latín? Será modernitas, ao mellor. Sí, pode ser. Pois vamos a chamar. Tiño latín moi oxidado. Imos de chamar modernitas. Se alguén sabe como se di moderneces en latín, que non lo diga. Eu diría nada, modernitas. Nada, xa busco, que eu xa dicen que tiña que repasar latín, así que... Pois entón, imos lanzando as fotografías, parece, che. Vas nos contando. Veña. A historia. De que vai ir hoxe esta sección de modernitas? De que imos falar? Hoxe, pois, seguimos no tema das vanitas e das caveiras, que xa sei que estamos... A ver, hai caveiras por todos os sitios. Simboloxía con caveiras, bueno, canta xente leva tatuadas caveiras, canta xente leva camisetas con caveiras, canta xente leva pendentes con caveiras. E ti crees que eres moi moderno, é moi hard, é moi... Teño que modificar dark, isto porque casi non te ves, estás aí detrás da bola do mundo. Nada. nada, mira, hasta Andy Warhol, que se creía aí moi moderno, entonces fixo Caveiras Pop, creo que é de 1976 esta imaxe, ¿no? Sí, sí, e vai sí. No tema tamén da vanitas. Entonces, como seguimos? Eu vou pasando, ti dime cando paso, sigue, eu paso. Ti pasa, vale, ti pasa. Poñemos outra, pasamos a seguinte. Esta é outra, esta é moi interesante, é de Pere Santilari. Santilari, sí. El ten unha serie tamén de caveiras dentro do tema das vanitas, pero facendo referencia aos pecados, aos sete pecados capitais. Entón, por exemplo, aquí temos a avaricia. Pero claro, isto que parece tan moderno, porque nos pon o billete este así de euros, as monedas de euros, en realidad no barroco, pois tamén se poñían unha serie de objetos nas vanitas que eran objetos que só podían ter persoas con un poder adquisitivo interesante. Entonces, por exemplo, imos a topar, bueno, pois, xoias, colares de perlas, que o colar de perlas despois no século XIX é indumentaria de loito, por exemplo. Non sei, hai moitas relacións así. E tamén vamos encontrar compases, astrolabios, reglas de medir, o globo terráqueo, porque todo fai referencia á actividade humana. O globo terráqueo ese que case te tapa a cara, sí. ese é o globo terráqueo, cunha tea botado por riba, sí, libros... Sí. Libros que estamos falando, claro, no barroco ter libros xa era ter pasta, porque no, os libros non se facían aí como churros, ¿no? Efectivamente. Bueno, paso a seguinte.
Pasa, sí. Esta é super moderna xa. Esta tamén, esta é de Jacinto de Manuel. Estas son cabeiras feitas en cerámica. Parece unha pintura, tal e como é a foto, pero son cabeiras en cerámica. De cerámica de Talavera, porque creo que Lin, que él é da zona, entonces para recuperar o oficio tradicional, facer arte, artesanía, e aí o temos, ¿no? É un pouco contradictorio que unha cabeira teña escrito Eternity. Sí, sí. É curioso. É que é o mundo da contradicción, a Vanitas contemporáneo. Mais digo, por darche o pé para ir co texto máis ou menos que tiñamos aí pensado, ¿no? Sí. Mais todo isto que no la presentan moi modernas aquí o Andy Warhol e toda esta xente, ¿no? Que nos presentan aí estas calaveiras modernas, os motarras, ¿no? Que levamos as calaveiras aí como si foran, buah, como si foran d'Antonte. Sí. Todo isto non é tan moderno, ¿no? No. A ver, xa os romanos, xa... Ay, que non teñe, non che pasei imaxenes. Xa utilizaban isto das naturalezas mortas e as cabeiras para significar isto, pero cando se volveu realmente importante esta temática foi durante o período do barroco. Iso sí, xa no século XIV houbo unhas correntes de artísticas, filosóficas, teolóxicas, de pensamento, que viñan moito nesta liña. Por qué? Porque no século XIV, na época da peste, había a mortandade era tan elevada que foi necesario pensar máis que nesta vida, na outra, na salvación propia, en decir hai que ser bon aquí ou hai que actuar consecuentemente coa vida, porque hoxe estamos e mañá non. Entón, aí empezouse a desenvolver toda esta temática, que despois no barroco chega a Vanitas e o bodegón. É curioso. Que no século XIV hai estas danzas macabras, non, donde a morte saca a bailar a unha doncela, saca a bailar a un sacerdote, saca a bailar a un papa, saca a bailar a un campesiño... Mm. Pode para ser significar que a morte iguala. Cale o cadro do Bosco que representa algo así, como eses bailes macabros e estas cousas? Como é? A non sei que comedia? Ai, como é? A Sagrada Comedia? O Triunfo da Morte. Aí está, o Triunfo da Morte, sí, que é unha barbaridade. O Triunfo da Morte, sí. É un pedazo de cadro da hostia del Bosco, que está no Escorial, creo. Coido que estaba... Eu vino no Escorial. No, espectacular no tamén, a morte a cabalo. Sí, sí, é tremendo. Pero íbache dicir, para os burrecos que non estudiábamos historia, cando a tivemos que estudiar, sitúame o barroco en datas. Século XVI, XVII. Por aí. Século XVI, XVII, é dicir, sí. Estamos falando de que nesa época foi cando se puxeron de moda as calaveiras, non? Sí. Mas tampouco eran desa data, non? Viñan de antes, incluso. A ver, é que xa te digo, romanos... dende o século... Sí, e sobre todo dende o século XIV que se empeza a desenvolver toda a iconografía do esquelete, sí, da peste, do esquelete danzante, do esquelete danzante, do resurrecto. É que daríanos para outro tema só falar da evolución da representación dos esqueletos. Poderíamos facelo, É dicir, ti decides de que falamos aquí. Este programa é teu. Eu estou aquí de apoio moral aquí para facer estas preguntas borricas que ninguén quería facer, ¿no? Xa chas fago eu. Entón, paso á seguinte foto, esta sí que impresiona máis xa. E aí está o tema desta sección de que todos estes que vimos hasta ahora, mira, Andy Warhol, este que da cerámica de Talavera, non inventou nada, non é tan moderno como se cree, porque estas son cabeiras dun osario alemán, creo de Hallstatt,
que, bueno, son cadáveres que se exhuman do cemiterio, porque cando o cemiterio está xa rebosante, pois hai que liberar espacio, entonces limpanse os osos, pero para que eses osos non se perdan, nin se perda a memoria deses difuntos, pois ponse o nome na fronte. Debullanse flores, cruces. O nome e a data de defunción, entendo. Sí. Mira. Sí, non en todas. Hai nome, data de defunción, outros ponen RIP, Requiesca, Impacten. Porque agora levanos todo isto a seguinte imaxe, cambia completamente, xa non vai de calaveras, ou non parece ir de calaveras, vale, que é Saturno devorando a su hijo, de Francisco de Goya. Esta, debo dicir que a min agasallaranme na miña comunión, fixen a comunión con 7 anos, e agasallaranme o principio dunha colección de libros sobre pintura que tiña Francisco de Goya, Velázquez, Picasso e Juan Gris. Eran eses 4 libros, non? E no de Goya viña esta imaxe a toda a páxina e a min impresionoume. Pero vou te corrixir, esta non é de Goya, esta é de Rubens. É de Rubens este? Non é, ai, no, de Goya é outro, é verdad. Pois pues busquei no mal. Sí, sí, pero Goya ten unha moi parecida, Goya ten unha moi parecida, sí, o que pasa que así, a diferencia teno así. Sí, é máis como un adulto. A min esta, a de Rubens, impresioname moito máis. Chamábase Francisco, pero Rubens tamén. A ver, no. Pero o peor é que ahora non me vai salir o nome, porque... Da igual. A mí eso no Peter me gusta. Paul Rubens, pero... Peter Paul Rubens. Peter Paul, bueno. Pedro Pablo. Pues Pedro nada, Pablo Rubens. Pues, mira, ¿non ves como son un borrico que puxen Francisco de Goya? Claro, é que non mirei a imaxe. Busquei en Wikipedia Saturno devorando a su hijo e xa está, non mirei a imaxe. A ver, claro, é certo que é que todo o mundo coñece máis a de Goya, pero... Quixen poñer esta porque a mí impresioname moito, a mí polo menos impactame moito máis ver ese escorzo do bebé, non? É que a mí pareceme que impacta moito máis. En todo isto é por decir que dentro do tema das vanitas tamén hai esta idea do tempus fugit, o tempo que voa. Pero non é só o tempo que voa, senón o tempo que devora. Entón, o señor do tempo é Crono na mitoloxía grega, entre outras cousas. Sí. E Crono é o marido de Xea, a terra. Entón, Xea pare os seus fillos. É Crono porque Crono pensaba que os seus fillos o destronarían, temendo que o destronen, devóraos. Xea pare os seus fillos na terra e Saturno, Crono, devóraos. É o mito, sí, é o mito da aparición dos deuses gregos, non? Porque despois, bueno, Zeus é un dos fillos de Xea, que acaba matando a Crono, e aí empeza a era dos olímpicos. Pero hai unha verdade fundamental nese mito, que é a de o tempo todo o devora. E parecíame moi poético para hoxe. Vou compartir un momento, a ver se me deixa, vou compartir a imaxe real, vale? Porque son así de borrico, entón, por non ser tan borrico, eu daume conta de que, claro, non é, é esta a de Goya. Esa é a de Goya, sí. Esta é a de Goya. A ver, que tamén vale, impacta, vale. Pero bueno, os bebés devorados, pois dame máis grima, verdad? Bueno, vou volver a poñer esta. Aí estamos. Entón, claro, este Saturno, ¿no? Coñecido como Cronos, ¿no? Era, entendo que... Bueno, Saturno, Cronos coñecido como Saturno. Claro, era primero Cronos para os gregos e despois os romanos. Y Saturno para os romanos. Efectivamente. Entón, imos pasar á seguinte, que é esta. E aquí vemos por primeira vez, bueno, por primeira, ¿no? Porque na anterior tamén vimos a gadaña, ¿no? Que pode ser pode ser tamén porque se asocia á morte coa gadaña. Pode ser por iso. Claro, sí. É que Crono tamén, Saturno, representanse tamén coa gadaña ou coa fouce, segando, porque tamén son deuses agrícolas e da colleita. Pero dai ven que tamén o tempo sega.
o tempo corta. Naide pode escapar á galaña do tempo. Entón, da iconografía de Saturno desenvolveuse despois o que é a iconografía nosa da morte, da capucha negra e a gadaña. Este é un exemplo que está entre Cronos e está entre a imaxe da morte. É un cemiterio de Milán? Sí, é o cemiterio de Milán. Sí, o monumental de Milán, sí. Sí, sabedes que ademais aí ten alas, porque outra imaxe... vez volvemos a ir... A idea de que o tempo voa. E a imaxe é privada. Non vedes o patrón todo de... Non sei de onde. De Dream... Non sei que. Dream Time. Sí. É dicir, representan como un anxo caído tamén a este... Non, é o tempo. É a idea do tempo. O tempo é lixeiro, é volátil. Esa é a idea. Sí, por eso hai plumas tamén en moitos cadros das vanitas. Ah, iba a decir antes, sí. Esqueceume. Sí, certo, que había porque outra vez detrás. Esa idea da cousa lixeira. Hai unha aquí debaixo do candelabro que temos nos a carón, hai unha pluma aí abaixo. Xusto abaixo aí apoiadiña. E un crucifixo tamén. Sí, sí. Parece que non o fixen eu, pero fixen o eu, Eu sabía que estaban todas esas cousas, pero estou non dicindo agora como se o vira por primeira vez. Mira o que nos di aquí o Paulo, que son ben artistas, di aquí polos pintores, no, e tal, que é poético, que dicías ti de que era poético e tal. E di aquí que a de Goya, que non impresiona nada a rapazada, despois de ver Attack of Titans, que están a facer moita serie de deseños que se inspiran en conceptos clásicos. Sí que os clásicos, porque... é verdad. Porque Ataque de Titán sí que ten algunha escea que coincide moito coa de Goya, ¿eh? Sí, sí, sí que é certo. É verdad. Membros é verdad, teño que volver vela. Sí. Sí, sí. Pois mira pa aí. Mira ti pa aí, ¿eh? E imos ver outra por aquí. Hasta onde echaron as vanitas. Isto tamén, ao final, isto tamén son vanitas, ¿no? Sí, o que pasa é que aquí hai unha mestura interesante, porque esta é a tumba de Pascual Veiga no cemiterio de Mondoñedo. Se vades alguna vez por Mondoñedo, tedes que ir a ese cemiterio, convertirono en parque, que é moi pequeniño bonito, está Cunqueiro, está Leiras Pulpeiro, hai cousas que... Mira, vamos facer unha cousa, porque temos a nosa sección de modernitas, vale, que estas cousas que imos ir de alguén que se cría moi moderno por facer algo, e imos explicar que nin tan moderno era, e despois imos amosar en cada programa, non sei se che parece, unha tumba así curiosa de ver. Neste caso, pues, a de Pascual Veiga, que como pon aí é o autor da Alborada e está no cemiterio de Mondoñedo. Entón, nosas, a poder ser tumbas nosas de que se poden ver sen sair de Galicia, ¿no? Neste caso, a de Pascual Veiga. E que peculiaridades ten isto? A de Pascual Veiga, sobre todo porque, a ver, Pascual Veiga era compositor, non? E compuxo a Alborada de Veiga, que todos coñecemos, espero. Entón, na súa tumba hai unha referencia ao seu traballo. Entón, temos a lira, que é o símbolo por excelencia da música. Cando haxa un músico enterrado, moitas veces vanlle a poñer a lira. E a gaita. Pero a vez... os instrumentos musicais tamén forman parte da temática da vanitas. Aparecen en moitos cadros. Sí, certo. Porque a música tamén é frugal, tamén é lixeira, tamén é efímera. Sí, entón, de feito, aparece aquí, temos aquí abaixo, podedelo ver, temos aí un par de bodegóns de vanitas, temos debaixo nosa, temos un violín, o que parece ser un violín, e debaixo do outro lado temos como un punteiro, unha cousa así, un punteiro dunha, parece un punteiro, unha flauta ou algo así. Sí, debe ser, si sí, non sei exactamente o que é, pero E bueno, isto pode dicir que tamén en algunhas tumbas, por exemplo, cando hai arquitectos, vamos a topar importante o compás e outros instrumentos, e hai moita xente que cando ve iso di, ai, mira, un masón. Non, o mellor era un arquitecto, un delineante. Curioso. Sabes, ponenlle os instrumentos que fan referencia a vanitas e a vez a súa profesión.
Jo, qué interesante. Mira unha cousa, está me vindo a cabeza agora, por qué, e vaise completamente de tema, pero por qué esa tradición que hai de enterrar e mesmo de facer o enterro, cando se celebra o enterro dentro da igrexa, aos curas poñelos ao revés que o resto da xente? Porque na misa de funeral é unha misa de despedida, pero tamén é a túa última misa. Entón ti, como parroquián normal, ti entras cos pés por diante, de xeito que se te foras a levantar, quedarías mirando ao altar. Pero un cura non está de público na súa última misa, está de oficiante na súa última misa. De xeito que se levantara, el quedaría mirando ao público. Que cousas. Alguna vez pasaría. Non digo nada. Bueno, okay, claro, acá a min agora entrame unha dúbida, porque no concilio, eso é a partir do Concilio Vaticano II, teño que mirar como era antes. A verdade é que eso non teño moi claro. Podémolo mirar e tratarlo noutro ao final, claro, de outro programa. Eu deixo aí cousas pendentes para outro día. Entón, polo de agora, se non hai cambios, porque ata aquí chegou máis ou menos o que tiñamos así falado, ¿no?, que íbamos tocar de temas, ou queremos falar de algo máis? No, hasta aquí está, ¿no? Hasta aquí está. Hai dúdas, suxerencias, ideas? Claro, por aí. Se alguén ten dúbidas ou ten suxerencias de novos temas a tratar ou algo, que os vaya poñendo no chat. Pero digo eu, entón, para resumir, imos falar dun tema. Desta volta tocou un pouquiño presentar o programa e falar do Vanitas, que é o tema que eliximos para este bodegón de bodegóns que fixemos para poñer de escea. Pero tocou falar un pouquiño do programa, presentalo, todo o rollo. Despois imos ter esa sección Modernitas, que imos chamar así, que me resulta moi gracioso, non sei nin sei grego, pero, o sea, nin sei latín, pero Modernitas vais a chamar, que non eres tan moderno como ti te crías que eras. E despois imos falar, pues, de unha ou dúas ou tres tumbas, tres enterramentos, tres soterramentos, que sí ou sí habería que ver na nosa terra, por curiosos ou porque chamen a atención, ou polo arte, ou por quen está nel, etcétera, etcétera. Ata aí chegamos. Dime. Unha cousa, tamén nos poden mandar fotos de algunha tumba que les... Tamén. Da terra, porque como non pode ir a... É que eu, cando empecé o blog, quería ir eu aos cemiterios, sacar eu as fotos e falar eu desas fotos, pero con isto da pandemia e todo, unha metese na casa, está máis, claro, difícil ir por aí, entón. Entón, a xente que teña, claro, a xente que teña fotos de, claro, de soterramentos, de tumbas e tal, así que creades que deberíamos ver, pois podédenoslas facer chegar tanto nas redes sociais de Melody como nas redes sociais de Aloveira Today ou nas miñas privadas de Fran da Aloveira, e facernoslas chegar, que habémolas meter no programa, se Deus quere, porque é un programa ao mes, entón malo será que unha ou dúas imaxes ao mellor non nos manden e as poidamos meter. Mira que nos di aquí a Eva que digue Modernitas, que lle gusta ben, lle gusta o de Modernitas, entón quedo Modernitas. E o que sí que non temos hoxe é despedida, non temos vídeo de despedida, porque non me deu pa tanto tempo, tiven tempo, pero non tanto. Entón, ide comentado se queredes, vou mirar a quen temos por aquí para facerlle unha raíz así e tal. Ti sabías isto da raíz, Melody? No, eu son totalmente nova, estou me estreando en Twitch. Pois resulta que aquí en Twitch temos unha cousa que se chama facer raíz, que é que lle podes facer unha raíz ás canles que están en directo, sabes? Podes, sí, mandar a toda a túa audiencia a outra canle que está en directo. Ah. Hoxe temos, sempre temos os mesmos. Teño que revisar isto porque o mellor non está... Eu penso que hai máis xente en directo que Mariña e Mosiño, pero o mellor non. Temos a Mariña e temos a Mosiño. Ti decides. Mosiño está xogando a Black Mesa e Mariña está xogando a Testifying Tactics. Entón,
ti decides a quen lle facemos esa raíz. Ou a xente que diga tamén, quen estea por aquí conectado, que diga a quen lle facemos a raíz. Non coñezo os xogos, pero iso do Black vai moito coa temática. Vale, pois imos lle facer entón unha raíz a Mosiño. E nada máis, a vos que estivestes aquí véndonos as caras e escoitando as cousas interesantes que estivo dicindo aquí Melody e as burradas que puiden soltar eu en algún momento, como que ese cadro era de Goya, si non biche o cadro, vai atrás e mira. Moitas grazas por perder o vosso tempo con nós, por invertilo, non se sabe. Grazas por chegar ata aquí. Vémonos noutra e apertas. Apertas.